Primeiro lugar, decir que o mes de maio é un bo mes de creación de emprego, así se reflicte tamén en Galicia dun xeito moi intenso, non? Se atendemos os datos do paro, eu creo que hai que dar hoxe unha cifra completa, 111.641 parados, porque é a cifra máis baixa que temos en Galicia de toda a serie histórica en términos absolutos. Nunca en Galicia hubo unha cifra tan baixa de parados. Tanto na comparativa mensual, 3.941 menos parados, como na comparativa interanual, 10.395, Galicia se sitúa entre as tres mellores comunidades autónomas en baixada do paro, por suposto por riba da media nacional. Paro baixo, o paro baixa nas catro provincias, nas sete cidades, nos diferentes sectores económicos, pero a min me gustaría destacar en canto aos colectivos pois prioritarios, que tanto en mulleres como en desempregados de longa duración é a cifra, ou temos a cifra máis baixa de toda a serie histórica, e no que se refire a menores de 30 anos, pois estamos na cifra máis baixa dun mes de maio. Penso que son datos relevantes que ademais se ven complementados por uns bos datos de afiliación. Temos nestes momentos 1.094.806 persoas afiliadas, prácticamente moi cerca do máximo histórico que foi en xullo do ano 2008. En todo caso, este que decimos é o mellor mes de maio en canto a afiliacións de toda a serie histórica. Por lo tanto, datos que reflicten que estamos ante un mercado laboral dinámico, inclusivo, que xera empregos de calidade e moitísimo mérito, como non pode ser de outro xeito, das nosas empresas e dende a Xunta de Galicia nesa colaboración público-privada que tanto trasladamos, pois seguiremos a estar ao carón delas para conseguir ou acadar o obxectivo de que ese mercado laboral funcione do mellor xeito posible.